podes facer unha conta que pouca xente fai, non? Que decir, que se ti miras toda a produción eléctrica do país, tan afamada, non? Que somos unha potencia enerxética, que poderíamos autoabastecernos, a nivel doméstico, a nivel das empresas do país, etc., vale, podes decir, a electricidade que xeramos ven dos recursos propios renovables. Ben, imos pensar que sí, pero de repente este tipo de empresas que por sí soas, as electrointensivas, consumen unha cantidade absolutamente desproporcionada, aí, para alimentalas, é cando necesitamos importar esa enerxía fósil que convertimos nas centrais térmicas ou de ciclo combinado, etc., a base de carbón, de gas natural, etc., convertirla en electricidade para alimentar eses monstruos, porque coa electricidade do país non nos dá. Eso é o que penso que non se está a ter en conta, que estamos collendo un mineral que non temos, queimando outros combustibles fósiles que tampouco temos para crear unha electricidade para fornecer de aluminio a boa parte do que non é o país, é dicir, porque canto aluminio necesita Galicia? Quen fixo esa conta? Non sei, pero creo que bastante menos co que está producindo Alcoa. Non, é absolutamente absurdo, porque precisamente se estamos diante dun contexto de escaseza enerxética, o que menos futuro ten son as empresas que máis enerxía consuman. E por outro lado, o tema famoso de reducirlles ao prezo da electricidade, eso tampouco ten moito sentido, porque se dixéramos que a electricidade é infinita e imos ter para sempre, que non ten ningunha repercusión negativa, aínda se podería pensar, non? Pois imos a dar gratis. Pero é que non é así, porque estamos xerando a base de combustibles fósiles en boa medida, apenas temos un 15% de electricidade a nivel, por exemplo, estatal, ou a nivel mundial que se cubra con renovables. Aquí en Galicia pode ser un pouco máis, pero ainda así non chega para alimentar este tipo de empresas. Entón, sempre estamos importando ese combustible fósil, que está creando, está agravando o caos climático, como se a nos non nos afectase. Bueno, eso nos leva ás propostas do decrecemento. Efectivamente, trátase de reducir a produción e o consumo de enerxía e a produción de residuos, non? Empezando polos gases de efecto invernadeiro e outros, ata que alcancemos o que é abastecible con enerxía renovable e con materiais que non sexan puro extractivismo, non? Como pode ser a bauxita, que podes dicir, bueno, é moi abondosa, pero tamén ten os seus límites, e sobre todo ten o seu límite andar carrexando polo mundo a base de consumir combustibles fósiles. Se miras a mochila enerxética do aluminio e dos materiais industriais modernos que ten unha mochila enerxética máis grande. É dicir, desde o punto de vista do decrecemento debería ser dos primeiros materiais que deberíamos sustituir por outros. É dicir, eso de que Alcoa é unha industria de futuro, pues que se dedica a outra cosa, pero desde logo a producir aluminio non me parece unha industria precisamente de futuro. Eso hai que tenerlo moi en conta, porque non podemos decir, non, é que ímos a reducir hasta que consigamos un nivel de enerxía de renovables igual ao actual. Eso nunca vai chegar. As renovables nunca van poder chegar ao nivel de consumo enerxético que temos hoxe. Entón, imos ter que sacrificar industrias. Agora é o momento de elexir cales empezamos a reducir, a sacrificar, o cal non quere decir sacrificar postos de traballo, nin persoas en absoluto, non? Porque hai que saber diferenciar. Hai que buscar outro tipo de empregos que sí que sexan realmente sustentables, que estean baseados na riqueza autóctona do país e que non contribúan a destruir o noso entorno, o noso planeta, senón todo o contrario, a restauralo, a volver a aumentar a nosa capacidade de resistir pandemias, como é agora o caso, interrupción do comercio internacional, interrupción do fluxo de alimentos, que tamén pode chegar, non? Que veñen o 50% que come Galiza ven de fora. Non imos meterlle man a eso? Non sería máis importante que intentar soster unha industria que, ao fin e ao cabo, vai ser das primeiras en caer? É como o tema da automoción tamén. E incluso é incoherente co seu propio discurso, non? Porque escoitamos a moitos que falan da descarbonización e ao mesmo tempo queren soster, como sexa, caia quen caia, as industrias que teñen máis pegada de carbono. Como se come iso? Esta é a túa maneira de descarbonizarte? É un pouco absurdo, un pouco case, non sei, a mí pareceme ridículo, que chegan a rayar o ridículo, pero un discurso que está sentado e como parece que os medios de comunicación maioritarios non o poñen en crítica, pois dá igual, non? É como agora tamén que
que parece que o futuro pasa todo polas altas tecnoloxías, como se estas non tivesen tamén un consumo enerxético de materiais finitos que é moi importante, non? Entón eu penso que é en parte por ignorancia, hai unha boa parte de ignorancia, pero despois tamén hai moito non querer saber, din que non hai peor cego que non quere ver. Entón, desde moitas organizacións e incluso a nivel científico se está expoñendo que non pode continuar o extractivismo, e a industria do aluminio é unha industria extractivista, que se basea nuns minerais que son finitos, etc., con unha enerxía que é finita, eso é puro extractivismo, non é nada renovable, non é nada sustentable, en absoluto, non existe a minería sustentable. Entón, todo eso sí que hai unha certa parte de ignorancia, pero no fondo eu penso que está tan arraigado nos que a nivel cultural, non falo solamente dos políticos, senón a nivel desta cultura consumista que vivemos no último século, en Galiza se cadra menos, o último medio século, porque nos industrializamos máis tardíamente, aínda hai xente viva que ten un pouco da outra mentalidade preindustrial, pero eso, está tan arraigado que é prácticamente unha religión. É un credo que ti non lles podes poñer en dúbida porque lles rachas todo no que creen, tanto a esquerda como a dereita. Tamén hai moito diso, tamén hai moito de imos cuidar a nosa casa aquí e os demais. A min iso é do que máis me preocupa, non, da nosa esquerda, porque é unha especie de xermolo do fascismo que xa houbo pensadores que o viron, non, hai tempo, como era Pasolini, non, o último Pasolini estaba vendo que realmente o fascismo tiña triunfado no corazón dos obreiros, convertíndose en consumidores a toda costa, non? E que se estaba perdendo unha mentalidade moito máis de liberdade, de non depender deste consumo que ao final átate, non? Estámoslo vendo, non? Porque nos ata a traballos industriais, cando realmente isto hai un século non era así, as loitas obreiras non eran eso, non reclamaban eso, non reclamaban fábricas a toda costa, tiñan outro tipo de valores. Por eso che digo que no fondo é un problema cultural, de valores, e que vai costar moito resolvelo. Unha vez que aceptemos que hai industrias que nin poden ser salvadas, nin convén salvalas, polo que están causando no clima, habería que ver ata que punto as podemos simplemente reducir. Reducir, por exemplo, reducir unha fábrica de coches ata que produza únicamente, por exemplo, vehículos eléctricos, pero vehículos eléctricos non podemos pensar que imos estar sacando tantos coches eléctricos como coches de gasolina saen hoxe das fábricas. Non, eso é impensable, van ser moitos menos, e para usos moito máis comunitarios, non sei, pois vehículos de emerxencias, vehículos de transporte, é dicir, cousas imprescindibles, non ter cada un coche eléctrico é imposible. E o mesmo podemos aplicar o tema do aluminio. Canto aluminio necesita o país? Pois X toneladas a milleiros de toneladas, por exemplo, ao ano. Compénsanos fabricalo a nós, traendo a bauxita de fora, con enerxía fósil, si, non, hai que facer aí un estudo e ver realmente se compensa unha industria de aluminio en Galicia. Que vemos que sí, de que tamaño? Pero, desde logo, van ser moitos menos traballadores. Que facemos co resto de traballadores? Hai que asegurarlles un emprego? Paréceme perfecto, paréceme unha función básica do Estado. Aí podemos, por un lado, se queremos unha cousa máis socialista, crear empresas públicas, ou favorecer que se creen cooperativas comunitarias, que non dependan do Estado, ou incluso dar todo tipo de axudas públicas, que é algo que está perfectamente normalizado no capitalismo, non? Alimentarse un pouco do teto do Estado, pero para empresas que realmente utilicen recursos locais, enerxías 100% renovables e que nos fornezan cosas que necesitamos aquí. Sería un criterio interesante, e que aí se poden crear moitísimos empregos, por suposto que sí. É dicir, o importante é o emprego, o importante é que a xente teña cobertas as súas necesidades, ben, que tamén é un debate, non? Se poden fornecer de outra maneira que non sexa mediante un emprego remunerado, bueno, é un debate que se pode empezar a dar, pero se queremos comezar por empregos ou incluso por subsidiar actividades importantes, non? Por que non podemos facer como en Suiza, que se subsidia os agricultores ecolóxicos con independencia do que produzan? Simplemente porque están cuidando o ecosistema, están cuidando servizos ecosistémicos que necesitamos todos, o cultivar e o manter as terras en produtos agrotóxicos. Por que non o imos facer nos que tantas veces din que somos a Suiza aquí do Atlántico, non? Bueno, son ideas que hai que explorar, non? E non limitarnos aí a decir, cerra unha empresa capitalista inviable, ímola nacionalizar ou ímola rescatar, calla quen calla, e meter cartos aí, aínda que saian por todos os buratos, non? Non ten sentido. Os primeiros
empresarios da electricidade nas aldeas? Os muiñeiros, porque tiñan unha forza motriz que podía xerar unha dinamo. Empezaban a tirar o cable e creaban as primeiras empresas de electricidade, o que tiña un encoro, pois bueno, é dicir, temos que retrotraernos a eso, sería o ideal, porque así, de paso, estaría en mans de cada comunidade, pois aproveitar o que tivesen, o que ten un pequeno salto de agua, aproveite ese salto de agua, o que ten un cultivo tal que poida convertir en biomasa ou tal, pois aí, o que teña vento, pois pon un par de tarabelos medianos, pero non isto de centralizar en grandes parques, sexan eólicos ou solares, como hai noutros sitios, porque iso é o que lle convén ao sistema actual, non aos monopolios, porque se repasas a historia do modelo enerxético en Galicia, como fai, por exemplo, Doldán, algún dos seus traballos, vas vendo como se foron concentrando todas esas pequenas empresas, foron sendo absorbidas primeiro por empresas estatais, e despois esas empresas estatais, cando foi o tema da liberalización, foron descompostas en diversas empresas privadas, as redes por un lado, a produción por outro, compradas por grandes... Todo eso habería que desmontalo. Se cadra paso por paso, é dicir, primeiro nacionalizar grandes empresas de electricidade renovable estatais, como está propoñendo algún partido, e despois coa idea de liberalizar eso, pero no sentido de entregarlo ás comunidades, non entregarlo ao capital privado, senón socializalo de alguma maneira, desestatalizalo, como están facendo as cooperativas de enerxía renovable, que é un pouco esa filosofía, non? De momento están coa distribución, pero tamén están empezando a xerar en cada lugar, pois co que poden, e intentando abastecer as comunidades locais. Ese sí que sería un futuro renovable. O decrecemento non quedar outro medio que asumilo cando este aí palpable que o PIB non para de descender. Home, poden manipulalo, poden facer contabilidade creativa, como xa se ven facendo estes últimos anos, pero eso ten un percorrido moi curto, non? Porque ao final, se non hai enerxía, as cousas non se moverán. E o PIB é unha función de enerxía, se baixa a enerxía disponible, baixará o PIB. Entón, non penso que poidan estar ano tras ano, tras ano, tras ano, dicindo, non, imos recuperar a senda do crecemento. A xente darse de conta de que iso é inviable e dirá, a min déxateme de crecemento, e o que quero é comer, quero ter uns servizos públicos mínimos, unha vida digna. Entón é o debate que o decrecemento quere poñer sobre a mesa. Ou nos obsesionamos por manter crecendo algo que non pode seguir crecendo, ou empezamos a pensar como organizamos a sociedade en base a outras cousas máis importantes. E eu penso que as enquisas que se están a facer, tanto en España, en Francia, en outros lugares, están apuntando aí. E se están dando un xa o pé aos partidos de esquerda para que empecen a cambiar o discurso, e aínda así non se atreven. Non queren saírse do guión coñecido do productivismo, ainda que, bueno, parece que se empezan a mover algunhas candidaturas por algún lugar, sobre todo en Francia, é un lugar onde é interesante ver a evolución desto, que foi un pouco o cerne do decrecemento moderno, con Serge Latouche, etc. Eu penso que agora xa hai experimentos de partidos que están apostando por eso, e incluso se empeza a escoitar a voces de dereita, tamén, que están apostando por esquecer eso, que é inevitable, teñese que dar de conta que eso non ten os días contados. Entón, cara onde imos? A un ecosocialismo, a un fascismo dos recursos escasos, de un socialismo para nós e un imperialismo fora para abastecernos de recursos? É o gran debate que temos agora. Por lo menos aquí non, pero eu penso que tamén hai moito medo a ser os primeiros. Hai unha especie de pánico escénico, e hai que esperar sempre pois, os primeiros concellos un pouco máis desobedientes, os primeiros gobernos un pouco máis arriscados. E bueno, unha vez que se empecen a dar eses pasos e vexan que non pasa nada, senón todo o contrario, que a xente vive ben, que tal, que... Bueno, pois, alguén terá que ser o primeiro. E os demais, bueno, pois que non tarden demasiado en despertar. Pero, a ver, eu teño noticias de que se hai movimentos un pouco detrás das cámaras, que diante das cámaras se sigue mantendo ese discurso, pero que por detrás xa hai moitas voces que están empezando a pensar como podemos introducir isto sen que se note demasiado. O que eu chamaba nos meus libros a estrategia hipócrita, non? De imos facer como se poidésemos seguir medrando, aínda que sabemos que non, e mentras imos ir preparando. Pero bueno, tampouco que está a suceder, por exemplo, agora coa pandemia sería unha oportunidade estupenda para empezar a introducir isto, é dicir, que é o que importa o PIB, que sabemos que vai ir para o carallo durante este ano e posiblemente o seguinte, tal, ou empezamos a pensar
e non vexo que se estea movendo. Eu penso que non o tiñan ben preparado aínda ou que lles dá bastante medo nestes momentos expoñerse a un ataque por parte da oposición, non o teño moi claro. A ver o que pasa noutros países onde sexan un pouco máis valentes, cando realmente podía ser a ocasión para decir, bueno, imos repensar un modelo de país que non inclúa isto, porque sabemos que de aquí a X anos non sabemos se 5, 10, 20 ou 30, pero os nosos fillos non van vivir de Alcoa, sabémolo. Entón, nós imos ter o valor de deixalo e empezar a pensar noutras cousas? Non sei, ojalá.